Tras 4 anos e medio lonxe da misión, Rosendo embarca en abril de 1853 no porto de Cádiz a bordo do barco John Panther, sen importarlle os riscos da travesía. De feito, ao dobrar o cabo de Boa Esperanza, están a piques de naufragar. Rosendo regresa a Australia tras visitar Tui e abrazar por última vez a súa nai, traendo generosas doacións, incluso un piano, e con 43 novos misioneiros recrutados entre labradores, carpinteiros, sastres, panadeiros e outros oficios. Despois de 4 meses dunha longa e dura travesía, Rosendo Salvado chega por segunda vez na súa vida a Australia e desembarca aquí, nesta ría de Fremantle. Faino victorioso, cheo de agasallos, de doazóns. O que si non agarda é chegar á misión e atopala totalmente arrasada. Rosendo Salvado, capítulo 3, Obispo dos Aborises, consolidación da misión de Nova Nursia. A misión humanista e apostólica de Rosendo Salvado na ignota terra de Australia non foi un camiño de rosas. Durante os 4 anos da súa ausencia en Europa, Nova Nursia deixou de ser unha misión ao servizo dos nativos para converterse nunha granxa agrícola e gandeira. Un negocio rendible para a diócese de Perth. O día 20 do mes do Nadal estábamos de volta na nosa choupana. Pero, meu Deus, que desolación. Que cadro tan triste se ofreceu á nosa vista. Devastados os campos que regaramos coa nosa suor e mesmo co noso sangue. Arrancadas e pisadas as hortalizas e as plantas, rotos e esparexidos polo chan os mobles da nosa choupana, vendo todo abandonado e arruinado, daban ganas de chorar. Non achei en Nova Nursia máis que un irmán. A pequena igrexa fora convertida en corte. No libro de bautismos poñíanse os gastos do tabaco. Todo fora roubado do pequeno mosteiro. Nada, absolutamente nada foi feito a favor dos salvaxes. No seu longo e tortuoso camiño, Salvado, de gran resistencia física e cunha saúde de ferro, sortea un feixe de perigos. Fame. Estivemos 29 días en un anaco de pan. Pobreza. Lembro estar 6 meses en cambiar de camisa. Enfermidades. Padece oftalmía. E, en fin, un duro traballo, un sol abrasador, arañas, serpes e outros animais salvaxes. Pero non había peor veleno que o dos rivais humanos como Brady, obispo de Perth, logo chamado a Roma e degradado, e Serra, o amigo embarcado con Rosendo por primeira vez en Vigo.
A amizade rompe cando Serra continúa cos vicios de Brady. O abandono dos aborixes, a envexa de Serra e o espolio dos bens indignan a Rosendo. 9 irmáns están empregados cada día en regar o xardín da súa ilustrísima en Perth, e non se envía ningún a ensinar aos salvaxes de Nova Nursia. Empregámolo tempo e os medios en beneficio da poboación branca, deixando de lado os pobres australianos. Coas colleitas de Nova Nursia poderíamos manter un bo número de mozos indíxenas para instruílos e civilizalos. Pero esa non era a idea de Serra. El non quería o gran para os salvaxes, senón para o seu cabalo. Como xa acontecera con Brady, o bispo Serra é forzado a dimitir e regresa a España, pero as ameazas continúan ensombrecendo a misión. En 1864, Salvado viaxa outra vez a Europa, onde permanece 4 anos, confiando o mando a Venancio Garrido, que manterá Nova Nursia a salvo. Sen tempo para chegar a Tui, a véspera de Noiteboa recibe en Roma a noticia da morte da súa nai. En 1867, a vida de Rosendo e máis a misión dan un salto cualitativo. O Papa Pío IX declara Nova Nursia prefectura apostólica e nomea a Salvado abade vitalicio. Rosendo regresa a Australia, portando un cargamento de doazóns e regalos, desde reliquias de santos e instrumentos musicais ata os case 400 tomos da patroloxía completa de Miñe. Salvado sempre mantivo unha estreitísima relación con Tui. Por unha banda, coa súa familia, coas persoas máis achegadas. Conta que o seu irmán Santos tamén é benedictino como él, ao final acabará levando a formar parte da misión de Nova Nursia durante unha temporada. Pero estaba aquí tamén a súa nai. E coa súa nai manterá unha correspondencia e unha relación moi intensa ao longo de toda a súa existencia. Pasaron 4 anos de ausencia. O 21 de maio de 1869, Rosendo, xa con 55 anos de idade, regresa aquí, a Australia, a este porto de Fremantle. Con el, 33 misioneiros, entre eles tamén o seu irmán, o fotógrafo Santos Salvado, todos coa firme intención de consolidar a misión de Nova Nursia. E agora sí, o novo abade vitalicio, Rosendo, vai no conseguir. A chegada de Santos Salvados á misión é un fito na historia de Nova Nursia. Rosendo pedirá ao seu irmán maior aprender fotografía e lévao consigo para documentar a súa obra misioneira. Levan tamén un contrabaixo, un harmonio e a viola Stradivarius. Este Rosendo Salvado, publicista, acude a ese concerto de piano de Perth con roupas andrasosas e desfeitas para, se cabe, dar máis pena e mágoa á audiencia. E cando publica as súas memorias, faino en italiano para que o Papa poida lelas. E xunto co seu irmán, o fotógrafo Santos Salvado, toma imaxes e retrata toda a misión, que hoxe en día teñen un enorme valor documental. A misión beneditina de Nova Nursia consolídase como unha pequena aldea rural, dotada dunha capela, unha presa de auga, un muiño no río Mur e extensas terras de labor. En 1875 amplíase o mosteiro, construense orfanatos, un hospital, un xulgado, talleres e cabanas para o gran. A misión conta con 100 de membros que practican o ora et labora beneditino. Evanxelizan os aborixes, cultivan a terra, crían cabalos e pastorean rabaños de ovellas, das que venden alá. Tiñan uns obxectivos claros. El era, nese sentido, tamén eu moitas veces o teño definido a parte de misioneiro, etnógrafo, home curioso, un empresario.
tamén tiña unha mentalidade de empresario, porque quería facer algo, entón tiña que definir moi ben os pasos, tiña que saber a onde tiña que chegar, que fíos había que mover. Entón, en función dese obxectivo, que inicialmente era evangelizador, pois despois foi todo o seu universo de achegamento á realidade australiana, todo ese mundo que el foi, de alguma maneira, creando, tiña uns pasos que había que dar, e se tiña que viaxar a Europa 2 veces, 3 veces, 4 veces, 5 veces, facíao. E se tiña que ir a falar cun rei, falábao. E se tiña que ir a outro sitio, pois, e se tiña que facer, vamos chamarlle, propaganda do que estaba ali facendo, pois empezaba a medir cales eran os seus pasos. Por exemplo, convencer ao seu irmán Santos de que había que aprender a facer fotografía. Entón foi un dos pioneiros da fotografía, non digo en Galicia, sino mesmo en España e incluso en Australia, porque foi un home que prodigou as imaxes por todo o mundo. O Rosendo que desembarca en Australia é un frade disposto a evangelizar aos aborixes daquelas terras. A súa prioridade dende que chega non son os europeos, e terá moitos problemas coa xerarquía católica por non cambiar de idea neste punto. O que fai singular a súa xeira australiana é como entendeu o choque de civilizacións que se estaba a dar entre os colonos europeos e os aborixes australianos. Salvado deuse de conta nese momento a ferramenta tan poderosa que tiña nas súas mans, como era a música, esa linguaxe universal, aínda que non podían comunicarse verbalmente, el conseguía conectar con eles a través da música. E así foi. Tanto é que conseguiu ensinarlles a música occidental. O primeiro que fixo foi crear un método de solfeo, un tutor, que o temos na abadía de Australia. Creou a primeira orquesta de corda con os aborixes da misión. Ensinoulles toda a música para que tocaran xuntos nunha orquesta. Pero tamén ensinoulles tamén a tocar en banda de vientos. E lo que hacía era comprar estes instrumentos en Europa, os levaba para a misión, e ensináballes pois, toda a música para que tocaran xuntos. Ademais de tocar instrumentos de corda, de vento, tamén destacaban polo canto, porque o irmán Oltra ensinoulles tamén a cantar. Unha curiosidade aquí era que non solamente os nenos cantaban, senón que tamén as nenas tiñan oportunidade de participar nos cantos litúrxicos, as nenas e incluso toda a comunidade. Isto, pois, adiantábase o Concilio Vaticano II, era totalmente anómalo na época, permitir que as mulleres puideran ter esa presenza tan protagonista nos cantos litúrxicos. Así que creo que Salvado foi pioneiro en moitos sentidos, por suposto, cunha gran sensibilidade na defensa dos dereitos e pensar na igualdade de todas as persoas que formaban parte da comunidade. Viaxeiro, pianista, sacerdote, publicista, construtor de mosteiros, Rosendo tamén é o primeiro antropólogo de Australia Occidental e dirixe un exhaustivo estudo antropométrico dos nenos e nenas de Nova Nursia. Aplica unha metodoloxía científica tan correcta que suscita a admiración de Florence Nightingale, fundadora da enfermería moderna. Rosendo Salvado tamén hai un momento da súa vida que é moi importante, e cada vez lle estamos dando máis valor a este momento, que foi as relacións que tivo con Florence Nightingale, non? Que Florence Nightingale é a que se considera que é a creadora da enfermería moderna. Modificou a enfermería militar, despois os seus achados foron aplicados á enfermería civil, creou hospitais xa modernos en Inglaterra, e no seu momento se preocupou o goberno da Commonwealth de investigar por que había tan alta mortalidade nas colonias, sobre todo nas colonias de nenos do Imperio Británico. E se lle preguntou, nese momento, a Florence Nightingale, porque era, digamos, a máxima expresión da higiene social, da enfermería naquele momento en Inglaterra, que fixeron unha enquisa, que fixeron unha avaliación de por qué, cales poderían ser as causas que estaban provocando tanta mortalidade nas colonias infantis. E fixen unha enquisa, creo que foron 143 escolas de nenos de toda a Commonwealth, non? E lle fixo unha serie de preguntas, unha serie demandoulles unha serie de datos, entre elas estaba precisamente a de Nova Nursia, a do Padre Salvado. Pois realmente
De todas elas, prácticamente a única, ou case a única, que valorou como unha experiencia positiva, unha experiencia que achegaba datos serios sobre este problema, era a colonia de Rosendo Salvado. A Igrexa Católica non celebraba un concilio ecuménico desde Trento no século XVI. Así que Pío IX pensou que sería boa idea convocar en Roma case 800 cardeais e bispos, entre eles Rosendo Salvado, para discutir cuestións como a infalibilidade do Papa. Nesta viaxe, Rosendo cruza por primeira vez o Canal de Suez. Un mes antes da fastuosa inauguración oficial para que Verdi escribiu a ópera Aida, en a que a emperatriz francesa Uxía de Montijo percorre o canal a bordo do buque Aigle. O decidido e musical Rosendo navega polo Mar Vermello, tal e como recolle o seu diario, e chega ao porto romano de Civitavecchia xusto a tempo para asistir á sesión inaugural do concilio. A diferenza das dúas viaxes anteriores, nas que se demora 4 ou 5 anos, nesta ocasión regresa precipitadamente a Perth, ao ter constancia de que Venancio Garrido está moi grave. É a cuarta viaxe que fai a Australia outra vez polo Canal de Suez. Tras 2 meses de travesía, en outubro de 1870 desembarca en Albany. A vida na misión continúa. En Fremantle construese o primeiro ferrocarril. E nas minas de Goldfields se instala a febre do ouro. En 1873 instálase a estación de telégrafo. E Salvado, tras aprender o código Morse, ensínallo a Mary Allen Cooper, unha muller nativa que chegara á misión sendo unha nena, correndo espida e nómade polos bosques salvaxe como un canguro. Rosendo nomea telegrafista a Mary, suliñando así ante os colonos ingleses a súa aposta pola igualdade da muller, con 100 anos de adianto. Mary era a mellor telegrafista de toda a colonia, mellor que calquera telegrafista europea. Pero o enorme e xeral prexuízo que se tiña contra os indíxenas, crendos non superiores aos animais, e incapaces de calquera tipo de educación ou cultura intelectual, facíaos pensar que era imposible que unha muller aborixe puidese ser telegrafista. 12 anos despois da súa rápida viaxe ao Vaticano, Salvado cruza por 7ª vez o Océano Índico para unha estadía de 4 anos en Europa, co propósito de fundar un noviciado que recrute novos misioneiros en terras de ultramar, pro que fai xestións en Roma, Francia, Bélxica, España e Londres. Sorprende a capacidade viaxeira de Rosendo e a súa enerxía inesgotable con 68 anos de idade. Un día está en Montserrat e outro aparece en París ou en Londres. No verán de 1884, Rosendo visita Galicia por segunda e última vez, pasando por Tui, Santiago e a importante abadía beneditina de Samos, onde lle dá a confirmación a case 1 milleiro de rapaces. Rosendo regala ya a abadía de Samos, restaurada tras a desamortización, un harmonio que aínda se conserva. Despois da desamortización de Mendizábal, os mosteiros en España tiveron que pechar as súas portas. Por iso, Rosendo Salvado abandonou o mosteiro de San Martín Pinario. Foi no ano 1880 cando este mosteiro de Samos foi un dos primeiros en resurxir, en renacer en España. Rosendo Salvado, pola aquela época, 4 anos máis tarde, fixo unha das últimas viaxes a Galicia. Visitou Tui, Santiago de Compostela e tamén Samos. El viu unha oportunidade neste mosteiro porque quería crear un colexio de ultramar no que puidera formar os misioneiros para leválos a Australia. Así que ofreceuse para celebrar unha confirmación onde confirmou a máis de 1000 nenos ao longo de 3 días. Pero faltaba a música que é tan importante para Salvado. Así que decidiu facer unha doación ao mosteiro de Samos con este harmonio que atopamos hoxe aquí. Co remate do século, os acontecementos afloran.
En 1899, Rosendo, riseiro, sempre alegre, de bo humor e mellor ánimo, celebra as bodas de ouro como sacerdote. 50 anos nos que participa nun concilio e coñece 3 papas, Gregorio, Pío IX e León XIII, quen por fin acepta a súa renuncia como bispo de Porto Vitoria, cargo que nunca chegou a exercer. Rosendo anota aliviado no seu diario. 40 anos bispo dun lugar que nunca vin. A finais daquel ano, Rosendo redacta o testamento e recibe un banquete con grandes honores como homenaxe de despedida en Perth. Con 87 anos, o decano de todos os bispos, abades e monxes do mundo, sai outra vez para Roma a bordo do vapor alemán Prince Regent Luitpold, que parte de Fremantle o 30 de novembro e en 25 días arriba a Nápoles. Atrás quedaban as penosas ingraduras a vela durante máis de 100 días. 10 viaxes de ida e volta e máis de 100.000 millas navegadas. Podo dicir con certeza que bañei aquela terra coa suor da miña fronte e co sangue dos meus pés. Non abandonaría a misión nin por todo o ouro do mundo. Non se pode negar a capacidade dos indígenas de puro sangue australiano para a educación intelectual. Nin o bispo, nin o clero, nin os católicos de Perth axudaron xamais con diñeiro á misión de Nova Nursia. É máis fácil obter un bo resultado entre os salvaxes que entre os europeos que se glorian de chegar ao colmo da civilización. En Roma leva a compaña de Fulgencio Torres, destinado a sucedelo como abade de Nova Nursia, que relata os últimos días do insigne misioneiro. Rosendo falece na abadía romana de San Paulo de Extramuros, cantando as súas oracións favoritas. Magnificat e Salve Regina. Tres anos despois, os restos do intrépido abade galego regresaron a Australia a bordo do mesmo barco da súa última viaxe, o Prince Regent Luitpold, e aquí permanecen, no coro da abadía de Nova Nursia, neste impoñente sepulcro de mármore branco. Na súa Galicia natal, lembran a Rosendo cunha estatua bendicindo Tui, rodeado de nenos aborises e cisnes negros, unha placa na casa familiar, un Víctor no claustro de San Martín e algunhas rúas e prazas. Pero non abonda, e por iso aquí contamos a súa historia, a vida e obra de quen pode considerarse o primeiro galego global, Rosendo Salvado Errotea.